O concello de Guitiriz posúe interesantes recursos turísticos, o seu patrimonio histórico-cultural, as augas termais e os espazos naturais, sen esquecer a súa afamada torta de millo, que segue a traer numerosos visitantes á vila. Panadería da Esquina é un negocio familiar. Nos seus orixens era prácticamente o centro do traballo da panadería era a fabricación exclusivamente de pan. Un pouco o tema das tortas de maíz comezou como un complemento. O orixe da torta de maíz coméntase que está un pouco nun postre caseiro que se facía aquí nalgúnas pensións, en algunhas casas, porque, bueno, aquí en Guitiriz era unha vila, sigue sendo unha vila termal. Os ingredientes principais da torta de maíz, pois, como podedes ver nesta mesa, temos unha pequena mostra deles. Son, pois, a fariña de maíz, a fariña de trigo, azúcar, mantequilla, ovos, limón natural triturado e un chisquiño de anís, que lle botamos para que lle dé un pouquiño de sabor. É un proceso relativamente sinxelo. Consiste en mezclar a manteiga co azúcar, batila ben para que eso esponje, se vai ben mezcladiño, se añade o ovo, eso bátese hasta que emulsione, posteriormente añádeselle fariña de trigo e a de maíz mezclada, o limón vai incorporado no ovo e, igual co anís, que tamén, como vistes antes, leva un pouquiño, tamén incorporámoslo no ovo porque, ao ser líquido, despois mezcla mellor cando se añade a mantequilla co azúcar. Unha vez que a pasta está lista, vólcase na pesadora, eso vai a unhas potas de cerámica, como as que podestes ver. A veces descoñecemos o que está máis próximo e coñecemos o que está máis longe. Entón, pois, bueno, isto que fai o programa Kilómetro Cero é que a xente da zona pois percorra esa zona, en este caso, a torta de maíz de Guitiriz. Actualmente estamos instaurando un sistema de servicio a domicilio para que os nosos clientes, os que veñen a mercar a torta de maíz aquí, aparte de outros produtos que temos, poden disfrutar na súa casa de todos os nosos produtos. Nas dúas últimas semanas, máis de 400 persoas viaxaron pola provincia de Lugo con Kilómetro Cero. Os destinos elexidos polos participantes no programa medioambiental que promove a Deputación foron a Ribeira Sacra, a Mariña e a Terra Cha. A visita van estar grabando continuamente porque despois isto vamos a emitir un informativo que facemos. Unha iniciativa moi interesante porque así podemos coñecer a provincia de Lugo, que moitos veciños da provincia non coñecen o que é a provincia de Lugo. Cando chega a Deputación, porque eu nunca viñera, pois impresionoume muchísimo. A charla que nos diron, o trato que levamos hasta ahora, e o vosso que tedes aquí para min é unha cousa fora de serie. Bueno, que está moi interesante isto, que está moi ben. Todo justo de estar aquí e se algún día, pois, se poderamos outra vez, pois, confrontarnos ou xuntarnos aquí, volvernos a ver, se non, pois, dalle, pois, as gracias en compañía do grupo todo, porque se o merece. Nada máis. Ahora nos vamos e continuamos Kilómetro Cero.
Antes de emprender ese camiño cara a Terra Chá, estiveron aquí mesmo, como acaban de comprobar neste centro de produción de programas da Fundación TIC. Despedímonos. Serán con imaxes do mercado de Nadal que se celebrou na Ponte da Constitución en Ribadeo. O Centro de Artesanía e Deseño de Lugo estivo ali para amosar parte da súa colección de cestaría. Grazas por nos acompañar ata a vindeira semana. Such a lovable land to me. My cat, my coat, leave on a high note. There's nowhere to go but on. Heart on my sleeve, not where we should be. The songs I don't keep again. My moon's my face, what day in the face is the calendar page again. Take it slow, take it easy on me. She's so